Fago un chamamento a participar, que ninguén quede na casa, que ninguén quede na casa. O voto é un dereito, é unha obriga cívica para todos e para todas. Nestas eleccións xogámonos que no Congreso sexa defendido os intereses de Galiza e non os intereses de Casado, de Iglesias, de Rivera e Sánchez. A única candidatura que ten as mans libres para negociar é a do BNG. Xogámonos unha voz que defenda a creación dun emprego digno. Somos produtores de electricidade, pero pola contra somos os que máis pagamos de luz na factura, polo que tamén é necesario exixir unha tarifa eléctrica propia. Con todo isto, debido á emigración, pola falta de oportunidades e polo desleixo dos gobernos, existe unha perda de poboación activa, ademais de sermos unha das comunidades que ten as pensións máis baixas. Os intereses de Galiza foron sacrificados unha e outra vez polas forzas políticas que pensan e actúan dende Madrid. O voto ao BNG para o Congreso de Deputados é a garantía para non ser traizoados novamente por intereses que non teñen que ver cos intereses de Galiza. Basta xa de promesas baleiras, de forzas estatais que só pensan no seu sitio no Congreso e como van a repartir ese gran pastel. O voto ao BNG é dobre, porque dalle voz propia a Galiza e frea esa dereita rancia e antigalega. Estamos nun contexto excepcional que exixe sumar o voto ao BNG para darnos voz propia. Galiza só estará presente en Madrid se está o BNG. Así que, por todo isto, convídovos a que o 28 de abril votedes a BNG. Grazas.